1600. Desde Nova York, 10.700. De Alemania, del 1800. Desde París, del 1900. Non, señora, esta non é a leitería da Rúa Maior. Alguén da máis de 1900, nada unha, nada dúas. ¡Alto! ¡Detenga esta subasta! A señora ofrece máis de 1900? La señora non ofrece nada, porque este cargo é falso. Pero que dice? Esta señora está tola. Digo, este cargo é falso. Se insiste neste disparate, chamarei a policía. ¡Policía! Déixese de dar berros. Pero quen é vostede? Que son eu? Eu son a baronesa Pfeiffer. A baronesa ou Pfeiffer? Xuro polos meus antepasados que este cargo é unha burda falsificación. Terá que presentar as probas do que di. Porque este cadro foi examinado polos principais expertos do mundo e certificaron a súa autenticidade. Pois entón devo dicirlle que os millores expertos do mundo son un atallo de imbéciles e de retrasados mentais. Este cargo é unha burda falsificación. Terá que presentar as probas do que di. Estas son as miñas provas. Esta é o verdadeiro retrato da antepasada do meu difunto marido. E por que temos que crela? Vostede pode ser unha impostora. Estes papéis demostran que eu son a auténtica baronesa. Estos papéis son legais. Entón, debo decirlles, señores e señoras, que a subasta ten que posponerse. As miñas disculpas. Diso nada. Teño provas que demostran que isto é a auténtica baronesa. Este cadro foi salvado por min durante a guerra. Era o ano 1944. As bombas caían sobre Berlim. Bum, bum, bum. O meu marido só tivo tempo de embarcar-me no último avión que saiu de Berlim. Entón, escapaches con ese carro de Berlín. Claro, escapei só con este carro e o meu estuche da manicura. Isto é insólito. Nos anos que levo nesta casa de puxas, xa me pasou nada tan semellante. Bondado que os papéis anteriormente mostrados están en regra, teremos que suspender esta subasta. As miñas disculpas. Non é preciso que a suspenda. A miña situación económica é delicada. E só teño este cargo. Pero, Non me importa que subaste. señor subsecretario, efectivamente, son eu. Supoño que xa verían que puxo a noticia. Un escándalo, por suposto. Bueno, como vostede mande, señor. O ministro autoriza a continuación da subasta. Entón, baronesa, podería contarnos as circunstancias polo que non dixera nada antes e non aparecese para que os nosos clientes permanezan tranquilos, claro? Ben, era o ano 1944. Miles de bombas caían sobre Berlim, destruindo tudo. O Palácio dos von Pfeiffer
pasto das llamas. Tan só a parede se mantiña en pé. E nela, como un estandarte, o retrato da baronesa. O meu orixe xudeu fai que a situación sexa máis comprometida. 2 anos agochada no fallado, protegida por un criado, fai que os meus nervos estén destrozados. A miña perrita Lulu levaba 3 días sen facer pipí. O meu lorito Nicanor xa non falaba polo susto. E o canario... Rogo que sexa breve, señora. Todo é historia. O canario xa non cantaba. E por si fora pouco, o meu marido detido pola Gestapo. Oh, cruel Gestapo! Asegúrale que coñecemos as súas atrocidades. Pero alá, Como era? Non era xudea. alá, de allá, non de outra cousa. Os xudeus non pronunciamos as 2 L's para afogar. Alá, as bombas destruirían a cárcere da Gestapo. O meu marido puido fuxir e levarme ao aeroporto ao último avión que saiu cara á liberdade. E así chegou vostede a Francia, supongo. Vostede confundiu todo. Só chegamos a 5 kilómetros porque acabouse a gasolina. Vaya por Deus. Entón, subimos ao carro dun home. Ai, por Deus. Pasamos por moitos povos. Eu sempre ocultando o meu nariz para que non soubesen que era xudea. Corrimos, e corrimos, e corrimos. Ni que fora moto, Aquilo era a liberdade. Por fin. Era só un posto de vigilancia. Que fatalidade. Miña pobrinha, cos ilusións que se fixeran. Logo, tivemos que volver a subir ao carro. Que non ten culpa, pero... Ali, ao lonxe, unha frada e logo a fronteira. Vaya por Deus. O paso estaba rodeado de homes. Bueno, home, éramos poucos e podeu a abuela. Eran maquis. E por fin, a liberdade. Por fin. Non mo podo creer. Soubemos que estábamos en Francia cando vimos un cartel que poñía cuarto con bidé. Entón, non sei por que, perdín a memoria e recolléronme unhas mochiñas. E non quedaron co cadro. Pondo non eran monxas. Bueno, xa que rematou, continuaremos a subasta. Pero non terminou todo aí. En que momento dirías eu que o explicara? Teño que dicirlles por que non aparecín antes. Que nos van dar as uvas, señora? E que importa o tempo se la dices buena? Pois a mí iso soa, pero de outro xeito. A ti tamén. Un día no convento oí unha conversación sobre o cadro. Entón recuperei a memoria. Por iso estou aquí. Non teño cartos e o cadro é a miña única propiedade. E a Galería Spa ten moito gusto en colaborar coa súa venta. Por lo tanto, se permite que le comece a subasta, lote número 200
gran pintor alemán Heike. Precio de saída, 20.000 euros. Coño, pero non era tan... Cala a boca. Poden puxar. 20.000 ofrecen desde Nueva York. Desde Madrid, 20.500. Desde Alemania, 20.900. Desde Francia, 30.000. Alguén dá máis de 30.000? Nada unha, nada dúas, nada... Que día! Pero que é vostede? Eu son Madame Calas. Pois en palabras. Que puñetas é esa? É un honor, señora Calas. Hai de ser que vai ser máis bella, Ao que se quere ser a oferta? Si no es papá, por Díxeme algo gracioso. Vostede, con esa cara parece que vai dicir algo gracioso. Winke! Que ironía do vestido. Se vostede o di. Sería posible rematar a subasta? Como vostede diga, Vanessa. Permítenos que sigamos, señora Calas. Eu non son señora Calas. Pero vostede non dixo... Eu dixen, pero que ademais son a baronesa González. ¡Impostora! Non, señora. Eu teño os papeles que acreditan. Temos aquí, Pois, saqueos, a subasta está esperando. Tempo. Para vostede. Estos papéis son legais. Señora, nos casamos na Polonia. Sí, no ano 1948 son os papéis. Entón o meu marido non morreu na guerra. Pois non morreu na guerra. Eu acababa de cantar o Worship Instrumento. Entón saí pola porta da casa do teatro, facía moito frío, e atopei un multo, me agachei, pensei que era un can, e cando me acerquei, vi que era un rapaz loiro, guapísimo, un Adonis griego. O meu marido era moreno. Confesoume que se tiñera para salir para despistar. Entón, abraceino, leveino á miña casa e ali quitei de roupa e sequei na chimenea. Que quere dicir vostede? Que o deixou pelotas para despois trajinalo? Era fermoso como un Adonis griego. Na espalda tiña un fresón enorme. Un antojo. O fresón dos von Pfeiffer. Efectivamente. Quitei a súa roupa, sequei na chimenea. Zorra. Despois, abraceino e confesoume que era un judeu errante. Entón eu dixen, este non se me escapa, Imos ver como a teñen os xudeus. E non me xofé como a tiña, Tremendo. E dixen nada, oculteino durante 3 anos. Fíxeno pasar polo meu mayordomo. Hasta que tuvemos que ir a cantar a América. Entón, fixemos unha travesía maravillosa. Todas as noites facíamos o amor ao son do tango. Zorra, mas que zorra. Se nos casáramos en Polonia, éramos un matrimonio.
da gay non apareceu por ningún lado. Entón, pois nada, Hugo día estaba cantando e apareceron con unha carta e un paquete. O paquete que amarraba nas súas mans. E saben vostedes que era? Unha rosa. Unha pistola. Para nada. Vexan vostedes o que era. Outro retrato. Outro non. Outro non. O auténtico. O meu é o bom. No, aquí temos papéis que o din. Aquí están os auténticos papéis. Mentireira, mentireira. Señora baronesa, sinto contradecila, sinto moitísimo, pero é que estes papéis tamén son legais. Estes papéis certifican que o seu cadro foi unha copia que quedou en Alemania para enganar aos nazis. Entón, o da señora Calas. Cabrón! Xudeu renegado! Non hai ningún médico na sala! É un médico! Este deixaron a min. Bueno, sinto decirles que, dadas estas circunstancias extremadamente inusuais, tenemos que suspender esta subasta. No, non fai falta. Eu non teño problema ningún que ustedes subasten o meu padre. De todas maneiras, non quero nada que me lembre a un home que me abandonou. Pero estou completamente irregular. Winkel, póñame con ministro. Que perra vida! Señor subsecretario, efectivamente, sí, outro cadro. É que, sí, xa o sei. Iso é o que quero saber. É legal que procedamos que a subasta do novo cadro? Como vostede manda, sí, señor. Winkel, tira o retrato falso ao lixo. Se a baronesa o permite, deixelle a cadeira a Madame Calas. Bueno, subastaremos o retrato, ¿no? Retrato da baronesa von Freire, pintado polo gran pintor alemán Freire. Prezo de saída 30.000 euros. Poden puxar. Joder, de que olhazo, non? Joder, verdad? 30.000 desde París. Desde Berlín, 30.500. 40.000 desde Alemania. Desde Xapón, 40.000. Bueno. Alguén ofrece máis de 40.000? Nada, unha, nada, as dúas. Che, pero que bacanal. ¡Policía! ¡Policía! Pero, quen é vostede? Adelita López de Montomar y Gutiérrez de Guadalcámara. Profesión: tanguista, cantante de tango, como le llaman ustedes, y en mis ratos libres, profesora de pilates. ¡Tanguista! O como quieran llamarme. Winkel, chamo a policía para que se leven esta cola. ¿Y vos querés que me arresten? Llevo recorrido más de 10.000 kilómetros para llegar a tiempo. ¿Y querés que me vaya? No me hagas meter la cabeza, Winkel. Esto es completamente irregular. No tengo que rematar a su basado retrato, por favor. Eso es, llamad a la policía. ¡Policía! Porque yo soy tanguista pero honrada, no un boludo de carajo
cierto, pero este documento parece dar vacío. Marchen ustedes o no pretenden que estaba a constar con retratos da baronesa. ¿De eso decís? ¡Boludo! ¡Estafador! ¡Policía! Tome, que vai tome. ¿Vos decís que ese es el retrato? Pues mirad lo que hago. ¡Un retrato! ¡Policía! ¡Policía! Vos sos un boludo y yo soy la baronesa Monfeiter. ¡Taujista! ¡Impostora! ¿Qué apostás? ¡Es una locura! Yo soy ¡Mentirera! la auténtica baronesa. Esta mujer está tola. Yo no hablo por hablar. Y vos, revisa mis papeles. Demandareila por romper el cadro. Ese cuadro no vale un carajo. Ese cadro es original. Os papeles da señora López están en orden. Yo tengo el verdadero retrato. Aquí está. ¡Es falso! Conocí al varón en el cabaret donde cantaba. $100 por noche y el descorche. Yo salía tal que así. ¡Tanguista! Vos te tenías hasta aquí. Me llevaba el café cantando la traviata. Hacíamos amor a compás de un tango. Estaba hasta la cocorota. ¡Mentireira! Llegó al cabaret con su cabello rojo. ¡Era moreno! ¡Era loiro! Se ha teñido para despistarlas. Me miró, él miróme, sus ojos se posaron en los míos y el cielo se cubrió de luz. Joder, que cursi, por Dios. ¡Qué maravillosa toga! Aquí están los papeles. Aquí está su vestido. A miña carta que feliz marcha na túa busca para conta da memoria mía. Iso avisóme. Xa non sei que pensar. Según di a señora López, o varón tamén engañou a señora Calas. ¡Mentireiro! Así que, al leer la prensa, me dije, yo aguanto borrachos por $100 y tengo acá colgada a la vieja, que no come pero tampoco da, a Europa. Y he llegado a tiempo. Eu que fago? Señor subsecretario. Sí, outra vez, outro cadro. Mi madriña. Bueno, sería señora que quere desfacerse do cadro? Ningunha dúbida, como vostede mande, señor. Pois, se quere desfacerse do cadro, quinquelamos o cadro a propiedade da señora López. De Montomar y Gutiérrez de Guadalcanal. Por mí, lo que vostede. Señora Calas, podería cederse a cadeira a propietaria do retrato? Teña bondade. Pero qué boludas. ¿Cómo quieres competir con este cuerpo? Lo que importa es el alma. Vos tenés el alma, pero yo tengo. Pois, xa non sei que dicirles, señores e señoras. Pedir disculpas novamente. Deja de borrar y marchate al grano. Ai. Retrato da baronesa Monfeiter, pintado polo gran pintor alemán Heikel. Precio de saída, 50.000 euros. ¡Porras! Cállate ya, vieja. 50.000 dende París. Dende Nova York, 50.500. Dende Alemania, 60.000. Alguén dá máis de 60.000? Nada, unha, nada, dúas.
non rematemos a subasta sen que chegue unha persoa. E a que non sabe quen é esa persoa? Outro cadro. Frío, frío. O querido da canjista. O varón xa, carajo. O varón con Feife. No. Oh, o meu marido. O meu Adonis grego. Cuando llegue voy a matar a ese hijo de la mala madre. A Adelita López de Montomar no la abandona nadie. A ver, È che non devo mai, no. Todo esto es una macana. Pero si mi marido quedó chingado en un crucero. Unha vergoña. O varón con Feife. Piriti. ¿Usted quién es? Eu sou o varón con Feife. ¡Mentira! O meu marido é respeto. O meu marido é un Adonis grego. Mi marido era un atleta. Ele é o filho, sei eu. Pero o tempo non pasa de lá. Pero é que eso non o pode facer o paso dos anos. Tería que ser o paso dos séculos. Pero deixa de que se explique, ó. Sí. Pois que se explique. Eu sou o pai do varón que fala com as senhoras. Morreu nun naufraxio, como di? É? Se morreu nun naufraxio, como di. Sí, sí. Posiblemente. Que sorte tiveron os peixes. Zorras, zorras. Pero aquele que era o meu filho não respeitou o seu apelido. Converteu-se num pentão. Un pendón que bailaba tanto maravillosamente. Tango artificial. Casou 7 vezes. Ai, madrinha, ainda faltan 4. Onde van as outras 4? Quedaron detrás do telón da seita. O menos mal, home, que isto iba a ser como o xubilero. Ele foi o que eu fiz. Quando abandona-se uma mulher, os deixem um recordo, um anel, os pendentes. Era o meu filho todo regalado ao médico. Uma cópia falsa do retrato da Margarida. ¿Qué decís? O que oímos. Pero, oh, é onde quedou o retrato? Está na familia do Pompi. Não. Aquele retrato os regalou o meu avô a uma criada da família. Esa sí que fixo a gosto. A lui, mas não sabia o que regalar. É seguramente foi o meu filho. O seu filho herdou a sangue rosa do seu avô.
e foi condenado. Foi condenado. Seguro que se cepillou. Me tengo de Burgos, según la historia, señora. Isto foi o meu avô. A que se cepillou? A media corpo salud. Ya sabía ahora. E ainda máis. Bueno, Entón, o cadro... O cadro? Regalou que ben. A quen lle regalou o cuadro? a unha criada, Non fastidio. pero a moi... A pobre... Sería unha fermosura. Polo menos. A criada era unha fermosura, sí. Era a... Como era? Aquela criada que fixo agosto mellor que eu. Aquela criada chamábase Adelaida, era do pobre Xusto de Cure. As súas eran unha flor, a súa cara era flor, os seus peitos dous melóns. Eu era neno, pero lembro moi ben dela. Chamábase Adelaida, era do pobre Xusto de Cure. A miña avó. Que expresión tan vulgar. Iso digo eu. Non, muller, que eu digo que a miña avó chamábase así. Era dese povo tan raro como diste, señor. E aparte tiña os muslos e as tetas, como di o vello verde este. Pois parecía de veras ser a tua voz, chico. Parecía que a miña avó, sí. Sí, era. Automática. Mire, quieto con esas manos, que non vamos ao pan, que Cálmese usted, por favor. Ya ven. Ai, É o quadro. Onde vai o A quadro? súa boa ten o cadro. non, mire vostede, a miña avó morreu fai 150 anos, pero a miña sacada soa rico. O verdadeiro retrato da baronesa, ¿no? Vostede é a de Verás. Ah, mire, Que máis esa pailana! pero mire, vostede sabe unha cousa, eu soy moi frioleira, eu utilizo esta tela, esta jodida tela, para quitarme o frío. Pero iso é un sacrilegio, muller. Ai, eu esa tela non a conozco, mire vostede. E agora voume que me teño que ir, que lle vou cantar a sopa a meu pai, que lle parece? Pero vos non podés rechazar la plata. Claro, subastaremos o cadro por fin, digo eu. Esta mulher está tola. De eso nada, Ai, de eso nada. ai, madre. Pero o cadro, a ver, Adelaida, querida, temos que subastar o cadro. Non. Mire, vou dicir unha cousa. Eu teño que ir. A mí o único que me gusta é barrer, é limpiar o polvo, aí a beber un trajillo de vez en cando tamén, Só de vez en cando, claro. Pero, non sei máis. Pero qué chingada. Todas son unhas hojas. Pois, retrato da baronesa von Pfeiffer, pintado polo gran pintor alemán Heiken, prezo de saída 80.000 euros.